Bienvenidos a todos y a todas a Finefilia. Antes de adentrarnos no contido deste novo programa, imos a facer un repaso dos finalistas das diferentes categorías dos premios Mestre Mateo deste ano. A serie Rapa e as longametraxes O Corno e Matria levan 42 candidaturas finalistas, seguidas a certa distancia Spolo Filmes, Salta e Fatum. Rapa tamén coloca a 6 dos seus intérpretes como finalistas nas categorías de interpretación. Yolanda Muiños, Melania Cruz e Federico Pérez Rey en papéis de reparto e Mónica López, Javier Cámara e Darío Loureiro nos papéis protagonistas. Pola súa banda, Matria obtén 4 candidaturas, para a súa actriz protagonista, María Vázquez, e para Susana San Pedro como actriz de reparto, así como para Eduardo Rodríguez Cuña e Santi Prego como actores de reparto. O Corno, o filme de Jaione Camborda, conta con 3 finalistas de interpretación, Carla Rivas e Diego Anido en papéis de reparto e Jeanette Novas, xa gañadora dun Goya, como protagonista. Na categoría Mellor Documental atopamos A Viaxe de Luffy, Cici e Mai Seu, Emoción, Vida e Teatro, A Nave das Marías e Os Espazos en Branco. Na categoría de Mellor Curtametraxe de Imaxe Real atopamos Antes que se poña o Sol, Nena, O Cuidado, O Neno Sardiña e Ulises. Mentres, na categoría Mellor Curtametraxe de Animación, atopamos A Illa Cordura, In Alf, O Mostro e a Nena e To Bird or Not to Bird, xa gañador dun Goya. Aproveitamos claramente para agradecer aos académicos e as académicas para as 3 nominacións a Finefilia, na categoría de Mellor Programa, Mellor Realización e Mellor Comunicador. Unha valoración que nos enche de alegría e que invítanos a seguir traballando no presente e no futuro con rigor e compasión, como fixemos ata agora, sempre dando espazo aos traballos e aos profesionais do audiovisual galego, para seguir regalándovos outras tantas boa visione. Lembramos que a gala dos premios Mestre Mateo terá lugar o 23 de marzo no Coliseo de A Coruña. A gala será presentada por Lidia Veiga e Miguel Canalejo. Moita sorte a todos e a todas as finalistas. E agora imos a repasar xuntos a nova programación do Cineclube Padre Fijó de Ourense. Above, but she only comes when she's on top. My therapist said not to see you no more. She said you're like a disease without any cure. She said I'm so obsessed that I've become a bore. Oh no, oh, you think you're so pretty, sing. Your hand inside a till, slammed your fingers in the door, bored with kitchen knives and skewers. Dressed me up in women's clothes, messed around with gender roles, dye my eyes and call me pretty, sing. You cut a hole in the wall. I found you sleeping next to me. I thought I was alone. You're driving me crazy. When are you coming home?
Voltamos aquí ao plató de Cinefilia. Hoxe temos o gran prazer de ter conosco o director de fotografía e director de documentais, Olmo Couto. Que tal, Olmo? Benvido a Cinefilia. Bueno, moitas gracias por invitarme. É un placer poder estar aquí en Ourense e estar con vos. O prazer, a verdade que todo nós, porque ti és un profesional que tes unhas historias increíbles, porque traballas en zonas de conflictos, en zonas de guerras. O teu último, uno dos teus últimos traballos como director de fotografía chamase Kobane, que é unha película que se desenvolve nunha zona en Kurdistán, unha zona de conflito, unha zona é unha película onde se fala da resistencia civil contra o Estado Islámico, no? Como surxe ese proxecto, como chegaste ata ali, contanos, que é moi interesante. Sí, pois foi todo un pouco, foron sucedendo as cousas, non? Non era unha cosa que eu fora buscando, non? Como que isto sucedese, pero a veces a vida te va levando por diferentes aspectos, non? Isto xa, bueno, hai que remontarse bastante. Eu no 2015 quería facer un documental sobre a zona de Siria. Entón, nese momento, tiña moitos amigos que residían aquí que me contaban de todo o proceso que estaba pasando en Siria, revolución en Siria, todo este tema. Entón, con un pouco de dinero que conseguís xuntar, pois tiven a idea esta de ir a facer un documental. Como todo o presupuesto conseguín eu, pois foi un proxecto, a verdad, moi libre, no? Que eu puden dar como a miña perspectiva, a forma de que eu pensaba, no? Non estaba como coaccionado por o presuposto, por a productora, por todo este tema. Entonces, este documental tuvo bastante éxito e tamén foi como a porta para mí para comenzar a conocer esta zona, ¿no? Este documental era como sobre o arte nunha zona en conflicto, ¿no? Como había todo este tema de a revolución, de a guerra civil, e había moita desinformación de o que realmente sucedía. Pero todo este tema que empecé a conocer de a música, o graffiti, os carteles, o diseño gráfico, como que era un arte moi puro, por decirlo de unha forma, ¿no? Isto non pode ser manipulación, isto non son os americanos, ni hacían, como, cando o arte, o boquete, é que é moi sincero, ¿no? Como que si ti a propaganda é moi claro cando é propaganda, ¿no? Tipo de ser, operación falsa bandeira, non sei que, te podes liar, pero o arte como que é moi difícil facer algo que realmente veña da alma, alguén que quera imitalo, ¿no? Entón, esta foi a miña entrada. Entonces, de repente, pois, pude coñecer este país que é impresionante, ¿no? Ao principio foi máis sobre todo Siria, sobre o que fixe documental, pero despois, dentro de Siria, no norte, hai unha región onde viven os kurdos. O kurdo é un pobo que leva sin estado e ocupado por Siria, Irak, Irán e Turquía, pois un montón de anos, desde o colonialismo, a Segunda Guerra Mundial, 1940, polo menos. Entón, pois, coñecín este pueblo que é moi interesante o proceso que les levan, non? É como un proceso revolucionario, de autonomía, de base, como basado na liberdade da muller, na ecología, no confederalismo, nas asambleas. Entón, a mí como que interesoume moito para facer outro documental. Entón, xa me centrei máis nesta parte de o que rollaba. Era o ano 2016, creo, cando se liberou a cidade de Kobane. Entón, ten moito que ver con esta película que fixemos como 5 anos despois, que pois eu cheguei a esta cidade despois de sair o Estado Islámico. Era unha cidade que estaba completamente destrozada, todo ruínas, todo, pero era unha cidade alegre, eso que vivía, que a xente estaba feliz. A razón era porque eles habían vencido, ¿no? Pese a haber unha guerra, pese a haber moitas mortes. Entón, como que doume moita alegría, moita enerxía, moito optimismo, ¿no? Entón, fixen este documental contando un pouco o que sucedía na parte de Turquía, na parte do norte de Siria. Foi, pois, moi interesante. Entonces, despois de facer este documental, como que eu non son unha persona que de repente chega a esa zona e mañán, pois, vou a Senegal ou a Vietnam, onde non soy ese tipo de reportero que o que quere é como o conflicto por o conflicto, ou a guerra por a guerra, ¿no? Como que realmente comecei a profundizar un pouco neste tema de o que sucedía aí, ¿no? E todo o que hai ao redor da guerra, que é todo o que hai, ¿no? Como a sociedade, como evoluciona, como se desarrolla. Estas guerras que teñen un contido como revolucionario, pois tamén é como un tema que me interesaba moito, ¿no? Como
como a xente vive nesta situación. Entón, pois nada, fixen este documental e tiña ganas como de aportar algo a esta rexión, algo máis, ¿no? Como todo que eu había sentido, había vivido, había entendido, pois digo, eu quero un pouco participar tamén deste proxecto que veo que é moi interesante, moi importante. Entón, fun para ali para facer talleres co un colectivo que hai que se chama a Comuna de Cine. A Comuna de Cine é unha institución de ali, de Rojava, está por del norte de Siria, conócese como Rojava ou como Administración Autónoma do Norte de Siria. Teñen esta figura que é a Comuna de Cine, que é onde os cineastas, é como un sindicato de cineastas, onde os cineastas da región se xuntan tanto para producir películas como para proyectar cine nas diferentes ciudades, nos campos nos campos de refugiados, ¿no? Entón, pois, tamén para producir cine. Entonces, neste tempo que eu estaba ali facendo estos talleres de documental, de cámara, pois todo o que eu había aprendido, ¿no? Eu estudiei en fotografía, dirección de fotografía, pois un pouco enseñaba a xente ali hasta técnica de cámara, iluminación, o que se podía. Entón tamén surdiu este proxecto de realizar a película de Kobane, que é un feito histórico moi importante, a liberación da cidade de Kobane do Estado Islámico por estas milicias de mulleres e de hombres que eu viví no momento, pois sí, o momento da liberación, non o momento de guerra, pero a liberación. Entón, para mí tamén a nivel personal era un proxecto moi interesante, a nivel todo Kurdistán e tamén como algo. Entón, de repente surgiu este proxecto, era unha directora kurda, todo o equipo era kurdo, se rodaban as localizacións reais onde sucedió isto, ¿no? Porque Kobane unha parte da cidade se mantivo como un museo, a forma de recordar todo o que pasou e manter esa cidade en ruínas, non reconstruílo todo, reconstruir moitas partes, pero alguna mantenela como un museo. Entón, pois, nos rodábamos nese museo. Os actores tamén eran actores non profesionais, eran a maioría de xente, era xente que estaba nestas forzas de autodefensa, que les estaban pois loitando ahora mismo a guerra contra o Estado Islámico se desplazou moito máis ao sur, tamén teñen un conflicto ahora con Turquía, porque Turquía quere tomar ese territorio. Entón, pois, xente que está combatendo, pero que colleu este tempo libre, que foron 6 meses para facer a película, para poder actuar. Entón, moitos deles coñecían, era basado nas vidas reais, de xente que normalmente que falleceu durante esta resistencia ou despois, ¿no? Que como a guerra seguía, pois a xente seguía, e moitos deles murieron. Entonces, pois, a xente era un homenaxe para todos, ¿no? Poder facer esta película, unha película onde estamos mostrando esta historia de esta resistencia, este momento histórico, facelo nos sitios, no lugar real, con moita xente que tamén os extras, a xente que axudaba, os conductores, os eléctricos, toda a xente do equipo, era xente da cidade de Kobane, que viviu todo o que foi, para elos era un honor, e tamén Kobane é unha cidade que é mundialmente conocida, ¿no? No mundo por esta resistencia, pero ao final é un sitio pequeno, é máis pequeno que Ourense, ¿no? Non te voy a decir que é como Ribadavia, pero non é unha cidade tan grande, ¿no? E entonces ali é xente moi humilde que se dedica na vida no campo a maioría ou pequenas tendas, pois para eles tamén é un honor, ¿no? Poder ter unha película desa resistencia. Pois non sei, un pouco foi iso, non sei se queres que te conte algo máis. E ti, canto tempo os pasaches aí, durante todos esos anos, como podes cantificar o tempo que pasaches aí en Kobane, nesa zona? Eu nesta zona estuve como 5 anos, uns 5 anos. Pois nada, foi moi interesante, xa te digo, tuve a oportunidade de poder facer documentais, de poder rodar estas películas, ¿no? Que foron, aquí o cine que facía era máis cine de autor, ¿no? Pois 2, 3 persoas, 5 persoas, íntimo, que máis o cine que normalmente me gusta a mí, é o cine que eu miro, pero de repente estará unha película con 200 extras, con 200 personas vestidas do Estado Islámico, 200, tuve que empezar a mirar películas de guerra, porque bueno, cando era miúdo sí que miraba películas de guerra, pero xa desde Rambo de aquela xa non tiña mirado, entonces pues vendo un pouco como eran as películas de guerra e tal, pero foi unha experiencia moi divertida, ¿no? Dentro da dificultade. Gustoume moito, ¿no? Gravar acción, eu como director de fotografía pois era moi divertido poder gravar persecucións, tamén como eu, a ventaxa que tiven é que ao estar gravando documentais durante a guerra,
pois sabía un pouco realmente como é a guerra, como se vive. Entón, pois, tendí un pouco, non sei se isto será moi técnico, pero a jugar con angulares, entonces poder estar moi cerca dos personaxes, correr con eles, a veces ponía a miña má encima de un dos personaxes como se fuera un dos actores, ¿no? Pero casi non te notaba, entón, pois, non sei, foi unha experiencia moi boa, a verdade. E tamén estás preparando, sempre quedándote no discurso da guerra, neste caso a guerra civil, un proxecto aquí en Ourense, ¿no? Tamén. Sí, ahora mismo estou desarrollando un guión sobre a Guerra Civil Española e sobre a resistencia os maquis. Bueno, outro día estuve entrevistando a un guerrilleiro destes de 98 años que estivo na resistencia, nas guerrillas de Galicia e León, e díxome que maquis non se debería usar a palabra maqui, porque maqui é unha palabra que truxo a Guardia Civil como para un pouco criminalizarles, e que eles realmente estaban moito máis nas ciudades e nas aldeas dentro de as casas que no monte. Entonces, bueno, estamos aí como traballando, esta é unha forma de traballar no guión. O caso é que un guión sobre a guerrilla de resistencia contra o franquismo aquí en Galiza, no monte. Creo que habrá moitas cosas que fagamos aquí en Ourense. Tamén é posible que intentemos facer un pouco de conexión con Portugal, ¿no? A zona de miña nai, pues, sí, a zona de fronteriza, claro, sempre foi un terreno así aparte contrabando tamén durante a guerra de refuxio, de comunicación, de contacto, ¿no? Entre os dous países. Total, entonces un pouco esa historia nosa, ¿no? De a fronteira que está moi escondida. Aquí ás veces vas a Ourense, ¿no? O sitio este donde se cruza a raya, chegas a Portugal e hai un montón de textos sobre a fronteira, sobre a xente que hacía contrabando, sobre explicando como chegas cruzas unos carteles de madera, unas pasarelas de madera, chegas solo de Galiza, está todo aí, non se pode, non hai nin camiño para pasar, non hai ni unha letra, non hai nada, ¿no? Como que ese exercicio, creo, un pouco de homenaxe a esta xente, ¿no? Que tuvo que sufrir moito, que tamén miña tía conta eso, ¿no? Que iba a Portugal, tiña que ir a buscar cousas, o café, o que fora, claro. Entón, como que é unha historia nosa que eu creo que hai que contar tamén. Isto da resistencia tamén, como que tamén hai moita tendencia a decir que en Galicia non houve guerra, o que caiu directamente nas manos do franquismo, de Franco, como que eso tamén se utiliza hoxe moito en día, ¿no? Como para a mentalidade un pouco do povo galego, pero non é algo que sexa real, ¿no? Como que aquí tamén hubo mucha resistencia, mucha gente que se sacrificou, e tamén no rural, ¿no? Entonces, e algún proxecto así novo que estás, aparte de isto, que estás a traballar, que queres comentar, que non temos xa moito tempo a disposición, así que... Pois, bueno, eu eso, como director de fotografía estou participando ahora acabamos unha cortometraxe de Margarita Morelo, que se chama Aquarium, que é unha cortometraxe experimental, con mezcla de acción real, de danza, ¿no? Pues probei un pouquiño para facer algo como máis experimental cos cores, con color magenta, cian, era en un castro, con a atmósfera de abruma e todo eso, pois un pouco xugar coa natureza. E agora, pois eso, o que me gustaría poder un pouco traballar aquí coa natureza, ¿no? De Galicia, coa bruma, co outono, ¿no? Esta época tan bonita que temos aquí, un pouco, pois, contar esas historias aquí con este decorado, ¿no? E un pouco tamén a esa influencia que tiven da película de Kobane, de facer un pouco tamén acción con algo histórico, contar unha historia pero que teña algo de acción, tampouco non banalizar, pero tamén meter un pouco de dinamismo, que as personaxes, ¿no? Traballar moito coas personaxes, con un pouco facer cine bonito, pero con un contenido histórico e político. Pois moitísimas grazas, Olmo, a verdade sí. que estupendo compartir tempo contigo e que compartieras ti as túas experiencias en estas zonas de conflitos con esas realidades que se coñecen, na verdade, pouco aínda dentro do panorama actual español, ¿no? Pues incluso sí. a historia de Kurdistán, ¿no? Que é unha das historias de unha nación pouco coñecida, ¿no? Claro. Sí, ao mellor solo, bueno, decirte que é verdad que durante, algo que non contei, que durante a grabación desta película, por exemplo, aparte de ser unha película sobre a guerra, era un contexto de guerra. Nos tiñamos un dron kurdo todo o tempo como circulando arriba. Hai moitas veces que o equipo
teníamos 10 camións de produción, nos tiñamos que separar porque se os drones veían como unha concentración así, pues o podían bombardear. Hai días que estamos grabando cerca da frontera e os soldados disparaban contra, sabes, nos tiñamos os mismos actores vestidos de uniformes e disparaban un pouco para asustar, entonces tamén este foi o contexto no que se hizo esta película, ¿no? Tamén por comentar lo que antes... Sí, no, claro, pues, parabéns de verdade pola valentía e moita sorte, de verdade, con os teus próximos proxectos tamén, que sexan un éxito. Cando queres, xa sabes que o plató de Cinefilia é outra casa que tes aquí en Ourense. En canto teñamos outros proxectos, os traemos por aquí. Moitas gracias. Grazas. A ti. Hoxe contestará as nosas preguntas cinéfilas a guionista e directora de AGAC, Ángela Andrada. Chámome Ángela Andrada, son da Coruña e son actriz e guionista. Las chicas están bien, de Itxaso Arana. Ainda non a rematei, pero vexo de cando en vez Rick e Morty e, bueno, divírteme bastante, a verdade. Gústame moito El crepúsculo de los dioses, El apartamento, Billy Wilder en xeral, e tamén El mago de Oz, West Side Story, tamén son moi fan dos musicais. Eros que Paraíso é unha obra de teatro, pero eu desafortunadamente a obra non a vin, e a peli moloume moito, gustoume moito pois este punto de cotiá nostálxico que ten, e as interpretacións tamén pareceronme moi boas. Poder chegar a ver unha longa escrita por min estreada. Creo que é moi bo, está moi ben escoitar todos os consellos, todas as opinións de colegas, compañeiros, compañeiras, pero creo que ao final tamén cada un ten o seu camiño e está ben pois tamén, quero dicir, non importa saírse do establecido, non? E tamén guiarse pola intuición dun mesmo. Pois mándovos un saúdo e recoméndovos que vexades moito Cinefilia. E agora imos a repasar xuntos a carteleira do cinema comercial. Moitas grazas a todos e a todas por seguirnos. Vémonos a semana que ven, aquí en Telemiño. Mentras tanto, como sempre, buone visioni!